O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia acaba de ratificar a condena a un home que abusou da filla menor de idade dun amigo seu. A condena a 18 anos e 9 meses de cadea que xa impuxera no seu momento a Audiencia Provincial da Coruña contra este home que se aproveitou da amizade que mantiña co pai da rapaza para ir establecendo contacto con ela primeiro a través dunha rede social, intensificando eses contactos hasta se facer supostamente amigos e finalmente levando a cabo eses abusos sexuais. Está condenado tamén por corrupción de menores e por exhibicionismo. É o certo que a coherencia no relato da vítima e o feito de que non se probaron presións externas no seu relato fixo que esa condena finalmente fose, como dicimos, ratificada polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. O condenado presentara un recurso de apelación argumentando que el descoñecía a idade real da moza, pero tamén semella demostrado que en todo momento intentou manter na clandestinidade os seus encontros e advertiu en varias ocasións á rapaza de que ninguén debía enterarse.